Agradézovos a vosa preocupación, en serio. Dixen xa desde o corredor. Pero non fai falta, gracias por todo. Despedinme cun aceno sen miralos. Non se escoitaba falar. A rapaza da tenda nin ergueu a vista do cómic que estaba lendo. Na rúa baixara o frío e comezaba a escurecer. Pasoume pola cabeza volver ao piso franco, pero só por uns segundos. Nin lembraba o camiño, nin se me perdía nada alí. Aproveitando que aínda non era noite pecha, que aínda había xente pola rúa, que parecía non funcionar o toque de queda, dei voltas pola cidade tratando de percibir os cambios con máis cuidado que pola mañá. Gustábame a cor azul, era máis agradable á vista. Ocorreuseme ir ver como era a sede do goberno. Crin que era o mesmo, que estaba no mesmo sitio que só cambiara a cor. Non me enganei, estaba no mesmo sitio e cambiaba a cor. Pero igual non me din ben a dimensión do parecido. A protección era máis evidente que no amarelo. Un garda cada 2 pasos, moita iluminación e varias cámaras de seguridade que parecían funcionar. Vai ser complicado. Sorprendínme pensando no que dixera Victoria. Podía ser certo que viaxase no tempo e que iso me servise para delinquir impunemente. Pero alí, de pé, en fronte dunha mostra de poder que nunca vira, máis preto que nunca estivera dun exército, decateime de que o mérito non estaba en fuxir, o mérito estaba en entrar. A xente paseaba impasible diante dos gardas, como se houbese leóns de mármore onde eu vía felinos salvaxes a punto de atacar. Desculpe, sabe a que hora pecha o museo? Preguntoume unha muller que levaba 2 nenos agarrados de cada man. Non, síntollo, respondínlle, sen poder disimular a sorpresa de que alguén me falase. Non era o máis habitual. É que se pecha ás 8 non nos compensa entrar, co que custan as entradas. Botaba contas a muller. Os nenos mirábana con indiferencia. Igual o sabe algún dos gardas, xuxerín. A vos sitio vas, dixo con desdén. Non lembraba un museo. Escoitara a palabra nun comentario das rapazas e para non quedar de que non sabía, buscara nun dos dicionarios que lle collera a meu avó dun caixón cheo de pó que tiña no taller. Señora, desculpe, apurou a muller detrás dunha señora que pasou a noso carón, tirando dos nenos. Eu observei a escena desde a distancia. Tiña curiosidade por saber onde estaba o museo. Quería o ver. Era un obxectivo fácil. 4 nenos alborotando detrás dunha muller. A outra muller debiulle dicir que lle daba tempo, porque a saudou cun sorriso e botou a andar con paso decidido. Os nenos corrían. Admito que me decepcionei, ao comezo. A muller, seguida dos 4 nenos, detívose no edificio que eu coñecía como Supergangas, o meu Supergangas. Non estaba igual, a fachada era de pedra, non azul, de pedra, sen letreiros achamantes. Parecía máis majestuoso, máis señorial, máis todo. A muller púxose diante dun portelo que había á esquerda, sacou cartos do bolso e deronlle os papéis cos que entrou seguida dos rapaces. Achegueime. Enriba do portelo había un letreiro cos prezos. Non me pareciu tan caro como dicía a muller, pero non tiña cartos. Botei un ollo a través da porta grande. Dentro había silencio. O chan era de mármore, unhas lámparas enormes colgando do teito. As paredes non estaban pintadas, a luz era acolledora. A un lado había un home sentado a unha mesa que guardaba os papeliños que lle dera a muller. Seguindo o corredor había un arco que daba paso a unha estancia inmensa. Enriba do arco, en letras metálicas dun dourado apagado, podíase ler: a arte é o celme da vida. Fascinante. Un home cun caderno grande debaixo do brazo arrimoume a un lado para pasar, devolvéndome a crúa realidade de non ter un can. Teño que poñerme a roubar canto antes, decidín. Porén, ese canto antes non foi tan inmediato como debería. Torcendo a cara para dar a volta, vin o edificio. Vin a miña casa.